unha foto no que se ve un cabo de fondeo que se perde no azul. Nesa foto di, esta imaxe só un mergullador a pode comprender. É verdad, porque estás mirando ese cabo de fondeo que se perde no infinito, é unha sensación brutal. Para mí é unha sensación brutal, ver ese cabo que se perde aí no infinito e dis, esta inmersión vai a ser espectacular. Nacín ao Cabo do Mar, meu pai é mariñeiro, sempre tuve en contacto co mar. Estar nun lugar que non hai auga, para min é estar de visita. Chámome Fran e como moita xente aquí en Galicia, coñecín o mundo do mergullo pola pesca submarina. Pódese contar cos dedos da man as veces que a practiquei, pois non me chamou moito o que é a pesca submarina, pero sí o que eu conseguía sentir e ver no fondo do mar. E aí descubrín unha auténtica paixón. Simplemente o estar flotando no medio da auga facíame sentir algo especial. Me encanta estar nun lugar que pouca xente ten o privilexio de poder visitar, de poder ver. Cando fago mergullo en covas, a xente me di, que miras aí? Pois o paisaxe. O mismo que a xente mira cando vai ao Gran Cañón do Colorado. O sea, é un paisaxe espectacular. O dos peixes, pois xa o conoce todo o mundo. Disfrutar da fauna. E o que é o mergullo en pecios, para min ten algo que se cabe un pouquiño máis especial. Porque aparte de disfrutar incluso da vida que hai moitas veces nos pecios, é disfrutar dese momento que quedou aí marcado na historia. Son espectaculares os pecios de buques de guerra. É algo espectacular ver eses canóns, esa artillería antiaérea, incluso buques que ainda teñen carga de profundidade, que teñen torpedos, é algo espectacular, porque incluso é unha fotografía do momento. Hai pecios que, cando vais ali afundidos e paras a coñecer un pouquiño a historia e ver como teñen os canóns, ves que teñen a artillería antiaérea disparando hacia arriba, que foi xusto o momento no que o torpedearon e o afundiron. Entonces, é ese pequeno momento que queda grabado. Eu creo que aquí en Galicia sempre estuvo un pouquiño maltratado o que é a historia dos pecios, porque sempre se pensou como neles como en chatarra. É un espacio precioso para poder visitar, para poder coñecer, para deixar como unha huella da nosa historia, era vendido como chatarra. Barcos que eran totalmente espoliados e destrozados, simplemente para obter ferro. A tendencia normal do galego é a non valorar moito o que se ten aquí, non? E hai pecios moi interesantes, de diferentes cronoloxías, e algúns deles incluso únicos non só a nivel galego, sino casi a nivel español. Esta zona é unha zona de comunicación desde época romana xa importantísima, e además é unha zona que ten unhas condicionantes tamén meteorolóxicos moi concretos que fan que existan, unindo as dúas cousas, un montón de naufraxios, non? Moitísimos deles con moito valor histórico. O Esquiro é coñecido actualmente como o Vapor da Plata, foi un barco mercante de nacionalidade británica que se construiu, se botou no mismo ano, no 1880, na cidade de Sunderland. Era un barco de 1.124 toneladas de resisto bruto, tiña 69 metros de eslora.
Algúnas crónicas non se poñen de acordo, uns falan do día 21 de abril, outras os 23, pero bueno, no mes de abril do ano 1891 levaba a bordo 700 toneladas de barras de chumbo arxentífero, levaba algo máis de 2 toneladas de barras de plata, levaba unha tripulación de 17 homes, un pasaxeiro, dato que era bastante descoñecido. As crónicas falan de que petou no baixo do Dullo, que é un baixo que está na zona sur de Fisterra, enfilando aos Meixidos, e 20 minutos despois seguiu a demora e acabou indo a pique nos Meixidos, preto de Muros. A bordo dos seus botes salvavidas van a ser remolcados hasta o porto de Corcubión, onde van a tocar terra a salvo. O que é os baixos do Mexidos, que é onde tocou este barco, e miras ali no medio do mar, que parece que non hai nada, ves como o mar empeza a formar unhas olas moi grandes cando pasa polo baixo, incluso podes apreciar algunhas rompendo, o cual nos dá unha idea non só da posición do baixo, sino da forza que ten o mar. De repente podes ver ese mar que se enfurece diante túa, é algo tamén espectacular, digno de ver. Existía un informe do momento do naufragio que decía que o barco tocara nunha pedra nos Meixidos que eles chamaban Joshua Rock. Pero, bueno, era unha pedra que non aparecía nas cartas españolas, pero sí nas inglesas. Entón, a nosa labor foi principalmente localizar esa carta. Non era Joshua Rock, era Insua Rock, en realidad, o nombre real, había un erro de transcripción. Moitas veces é importante saber onde toca para saber onde acaba. É dicir, dache unha zona, ou polo menos a última das zonas onde o barco se sabe que pasou seguro por ali. Levo desde sempre pescando anzolo ou palangre. Desde merluza, abadexo, meros, do que suele entrar así no anzolo. Isto vai por etapas, é como cosechas. Vai a unha cosecha da merluza, pois tendrás que ir afuera. A cosecha do abadexo por terra, se tens que ir aos pecios, pois aos pecios. Depende, non estás nunha zona. A veces vai a cabeza para ali como para outro lado. O pecio, pois xa che dixo, a veces suele ter peixe máis de calidad. Un mero, un besujo, como os pecios non nos conocía moita xente, non estaba moi traballado, pois tratabas de ir a eses sitios. Non sabían todo o mundo. Antes os pecios cando escollían era cando iba un arrastre, pillaba o pecio, e despois marcaba, tiñas que ter moita amistad con el para que chudera e ti ter moita suerte de coller un día, chegar ali e pillalo. Non era solamente chegar e dicir, "Oi, está ali". Ali sabemos que estar, pero chegar ao sitio non era fácil. Unha carta así de grande con dedo ocupamos moito. Pois imagínate o que unha pinchiña que é un casquiño no medio do océano. Non é nada. Unha cousa que podes imaginarte que pode ser así de grande, cando chega abaixo é unha cousa así pequeniña. A xente vai a pescar, pois fui a pescar a ese sitio, pero non importa, van a pescar pois o pecio que está aquí por fora da nave. Pois vamos a ese, pero non se sabe ni que era un barco de non sei en que, un barco de non sei en canto. Ahora sí, hoxe en día a xente máis ou menos ten medios, ordenadores e todo, e vai curioseando. Ao curiosear, pois tralle a curiosidade a outros, e pouco a pouco vaise falando da cousa, e máis ou menos sabemos o que había antes. Pensa que no momento que se afunde, que son prácticamente 60 metros de fondo, o barco se lle colapsan os costados, é dicir, o barco, o que é a estrutura propia que temos en mente dun barco desaparece, e debaixo de toda esa estrutura colapsada, pois está a carga, que son os lingotes.
Hasta o ano 1896 non coñecemos os primeiros datos de barcos de salvamento marítimo que intentan rescatar o cargamento do Esquiro. Aparece precisamente no ano 1896, no verán dese mesmo ano, unhos accidentes dunhos mergulladores británicos que de feito perecen tentando chegar ás barras de plata. Esta empresa británica vai a contratar a Ángel Eostarbe, que é un buzo vasco, que na súa época vai a marcar un fito na historia do mergullo con escafandra, porque este home vai a ascender a casi 60 metros. Estamos falando que no ano 1896 descender a 60 metros con un equipo que pesaba, podía chegar a pesar 80, 90, 100 kilos, pois imagínate o que podía ser sufrindo pois nas súas propio corpo, sobre todo en articulacións, en osos, tiña que ser terrible. De feito, nesa época, desde finales do século XIX, principios do XX, hai moitísimas mortes de buceadores de escafandra en toda Galicia dedicadas á extracción de chatarra nos pecios precisamente por esa falta de coñecementos. A ollos de hoxe, cos coñecementos de hoxe, eu non baixaría, por exemplo, ni de coña con esa equipación. Iban con suministro en superficie de aire, bueno, unhas escafandras horribles, botas de plomo, pero bueno, era o que había, non? E era un traxe máis ou menos hermético de lona, levaba unha corona sobre a que se axustaba a escafandra, e logo esa escafandra levaba dous tubos, o de entrada de aire, e logo levaba un cabo que según, dependendo que código de tirón sabía, pois era para pedir máis aire, para pedir unha ferramenta, auxilio, subir, baixar. Era un código establecido entre o que estaba ao mando do comprensor, que era unha especie de caixa de madeira con dous volantes, que era o que daba o aire ao buzo polo tubo, e logo había outra persona a bordo, co cabo que tiñan nas más para estar presentes cando o buzo pegara ese determinados tiróns, pois saber nese código que era o que pedía. Para nós agora, coa tecnoloxía, o que temos agora parece algo máis ou menos sinxelo, naquela tiña que ser algo estremecedor, brutal. Eu coido que non sería capaz hoxe en día con aqueles medios aventurarme a facer este tipo de inmersión, e menos o que facía el, porque non estamos falando de vamos ir a ver uns restos, non, vamos a dinamitar un buque e no medio de todo aquelo vamos a empezar a buscar a prata. É algo difícil de imaginar. Eu teño moita imaginación, pero me costa imaginar que pasaría pola súa cabeza cada vez que facía un mergullo naquela zona. Levaban uns zapatos que cada zapato podía chegar a pesar 10 kilos, tiña suela de plomo, e llevaban un escapulario de plomo tamén que podía chegar a pesar 25 kilos. Entonces, bueno, digamos que a mobilidade era moi relativa, era peligroso porque antiguamente os pecios, o que eran as planchas dos barcos, se despezaban con dinamita. E tranquilamente hai datos de unhas 30 mortes de buzos desde finales do 19 e principios do 20 precisamente pois pola falta de seguridade. Era un traballo que tiña unha mortalidade enorme porque era moi peligroso. Os británicos normalmente non traballaban con personal daqui, con personal galego. E me imagino que Eostarbe sería contratado no Reino Unido. Ese primeiro verán do ano 1896 vai a rescatar 28 barras de platas e volverá no verán seguinte, no do ano 1897, rescatando prácticamente a totalidade de todas as barras deste metal. El trabajo de Ángel Eostarbe me pareció impresionante porque hace más de un siglo el barco estaba aplastado por efecto de la presión y bueno, y optó por hacer voladuras y sacar escombro y poder recuperar el plomo y la plata, ¿no? Pero realmente me parece impresionante. Contase que había, en concreto, 88 barras de plata, cun peso aproximado de 30 kilos cada barra de plata. De hecho, creo que figura en la Enciclopedia Británica como un récord de trabajo a esa profundidad en esa época, ¿no? Creo que fue algo también destacable en esa época, tanto como ahora. A mí me impresiona ahora, imagino que hace 100 y pico años, pues mucho más. A
marca de tabaco John Player Special, na década dos 30 do século XX, vai a utilizar unha fotografía na que sale precisamente Ángel Erostarbe, está vestido de buzo, cun gorro de la vermello, está apoiado así no compresor, e ten a súa escafandra, e se ve aquí deitada pois unha barra de plata. Ese grabado vase pasar curiosamente as cajetillas de tabaco de John Player na década dos 30 do século XX. Esa das últimas operacións de rescate que se levan a cabo no Esquiro xa datan do ano 1966 e un segundo barco británico, o Droxford, que vai a chegar precisamente ao Pecio para rescatar 300 toneladas de barras de chumbo. Quedou tamén plomo no fondo. Nos no croquis que temos do barco temos documentados 170 lingotes. Documentado significa incluídos e situados no croquis que fixemos nós. Non significa que non haxa máis, Un buzo de saturación en general, normalmente son trabajos que se hacen en plataformas. Reparaciones, soldaduras, extracción de combustibles, etcétera, etcétera. En nuestro caso lo centramos un poco más a la extracción de carburantes, de hidrocarburos, evitar la lucha anticontaminación. Es un sistema de inmersión un poco diferente a lo que habitualmente la gente conoce. El buzo de saturación lo que hace es una inmersión, se satura a una profundidad determinada, puede trabajar normalmente como si estaría trabajando en superficie, y al final del trabajo, pueden ser 1 o 2 días, un máximo de 28 días, vuelve a superficie y finaliza la inmersión. Está el módulo de vida, se llama un hábitat, es parecido a una cámara de descompresión, donde los buceadores tienen su nivel de vida, digamos que tienen su hogar. La presión ambiental, pues estás un poco apelmazado, lógicamente, si estás a 10 kilos de presión, son 10 kilos que estás soportando. Para Facebook. Hacho, ¿qué voz tienes? Estás respirando mezclas con helios, porcentajes elevados de helios, con lo cual la voz es la voz de pato. Sí, está haciendo un vídeo. Habitualmente es un grupo ya conocido, más o menos conoces defectos y virtudes de cada compañero y lo llevas lo mejor posible. Ten en cuenta que estás encerrado, pues ya te digo, puede estar 5 días hasta un máximo de 28 días. Es un cilindro, tiene 6 metros de longitud y 2 de alto, con lo cual más vale que tengas muy buena relación, por si acaso. Y haces una vida lo más normal posible, que puedes, leer, ver alguna película, esperando que te toque tu turno de salir a trabajar. En el momento que lo vives, la experiencia física no eres muy consciente de ello, ¿no? Es un poco después cuando sales y ves dónde has estado metido y lo que has estado haciendo, ¿no? Esta profesión te tiene que gustar. O sea, puedes ganar dinero, lo que tú quieras, pero si no te gusta un poco, que al cabo de los años sabes que te va a pasar factura, pues no lo harías. La primera vez que oí del Esquiro fue cuando empecé a bucear con José Manuel Silva y Juan Montero y el grupo. Me pasaron documentos que estaban en inglés sobre el hundimiento, sobre la carga, la ruta, para traducirlos. Dimos co barco por medio, empezamos a colaborar co grupo de Solopecios, ofrecéronos colaborar con eles na documentación, ¿no? Solopecios é un grupo de buceadores que levan moitísimo tempo buceando, digamos que neste sentido son pioneros, polo menos no noroeste, amantes do buceo profundo, buceo en pecios, e que se dedicaron a encontrar todo prácticamente o que hoxe en día se conoce. Non é investigación histórica puramente arqueoloxía, non é eso, senón máis ben buceo técnico en pecios. Actividade deportiva, deporte extremo, se lle quere decir, se se lle quere chamar así, pero basicamente deporte extremo. En el 2014 hemos probado un par de veces para localizarlo, no hemos tenido éxito, fuimos a sondear y para matar el tiempo, ¿no? Pero en el 2015 fuimos en
ya con ganas y fuimos a propósito por él. Entonces en el 2015 ya tenía información, sabía bastante del barco. A base, digamos, que está en esa bibliografía que pone en evidencia a existencia deses restos. Pero unha base moi importante, fundamental, son a nosa xente do mar, os pescadores e a xente que vive cerca da zona. Estábamos na procura do esquiro, que era un pecio conocido ali, pero moi poucos sabían a posición del, non? Pois no tempo libre, pola tarde e tal, pois falábamos con mariñeiros dali de Muros, preguntándolle por o esquiro, por o vapor da prata, como se conocía ali. Os pecios son reductos de peixe, de pesca, que eles coñecen como cascos, ferro, que moitas veces non saben o que é, pero saben que ali hai un casco. Muchas veces siendo de fuera ayuda con los gallegos, porque a veces son sospechosos, ¿no? A ver de que van estes, que queren, a ver se lles vou decir onde está e me marchan ca pesca, non sei, un pouco gracioso tamén. Despois, en 2015, eles localizaron o barco, Solopecios localizaron o barco, con moito traballo de sonda, de escandallo, bueno, moitas horas no mar. E a primeira vez que fomos a ese barco foi con eles. El esquiro está en 50 metros. Si haces 40 minutos de fondo explorando, dibujando el barco, tienes que hacer una parada importante. Eran barcos mercantes muy interesantes, de vapor. Cuando empezaron con el tema de motores de vapor, de triple expansión. Do esquiro é moi bonita a máquina. A máquina está conservada en pé, da caldeira no, que está reventada, pero a máquina levántase do fondo uns 6-7 metros e é impresionante. Se coincide que hai boa visibilidade, unha zona que limpa bastante e a máquina impresiona moito. Despois, a min chamame moito a atención tamén os lingotes, non? Todos a dispersión de lingotes que hai, ¿no? Agrupados por zonas donde estarían as zonas de carga e así. Empezamos o día de mañán, temos que aproveitar bastante o día. O que ten o mergullo é que para 30 minutos de fondo precisamos 5 ou 6 horas. Empezamos esa rutina que facemos todos os días, que vamos preparar o equipo, montamos ala, montamos reguladores, montamos botellas de deco, entón vamos preparando todo o equipo. Nese momento estás pensando no mergullo, no que vas a topar, estás un pouco en ti mismo, pensando nas túas cousas, preparando todo con detalle, analizando, saboreando todos eses pequeniños momentos que ao final, se a inmersión é moi boa, pois é parte do teu día, parte da tua historia. Incluso eses pequenos pasos que xa estás todo listo e vas camiño da neumática antes de coller todo o equipo, é outro momento de risa, estás tamén falando co teu compañeiro, aproveitando todos eses momentos.
cando vamos coa neumática a camiño do punto de mergullo, é outro momento no que sigues falando co compañeiro, falando sobre os obxectivos da inmersión, cal é a descompresión que vas a facer, como vamos a facelo, que é o que queremos facer, que é o importante, porque ao final no mergullo o tempo que temos, dependendo sobre todo da profundidade, é un tempo moi reducido. Facer o mismo chequeo e as mismas cousas que farías para ir a 70 ou 80 metros, porque os maiores erros sempre se cometen cando tes un exceso de confianza. Unha vez arriba, pois xusto antes de meternos na auga, facemos un chequeo, aparte un ritual que che fai sentir seguro, que che fai sentir que nese momento xa sodes un só. Chequeamos el equipo. Okay. Gafas, gorro, postre derecho, abierto, manifold, abierto, izquierdo, abierto, regulador principal, acá. Okay. Se as expectativas que tes ao chegar ao punto de buceo e ves a auga que ten un cor azul, que ves que a visibilidade é boa, ansias de baixar e cos dedos cruzados de que isto non cambie, porque moitas veces pasa iso. Hai un montón de variables no que na visibilidade, sobre todo aquí en Galicia, que normalmente non é moi boa. Y profundidad máxima 50, contamos que de media estaremos sobre 47, 45 también. Así que vamos en la máquina, lo que habíamos hablado, nos vamos a la carga, máquina, ancla. Perfecto. Chequeamos todo equipo, tirámonos na auga. O primeiro que faz nese momento, eu creo que fan todos os mergulladores, chegas á auga e o primeiro que miras é o cabo desde arriba, as túas aletas, e dices, se ves as túas aletas perfectamente e ves o cabo que se perde no azul, dices, estás seguro que é boa. Xa chegando o que é o pecio, vemos a máquina, o cal nos confirma esa boa visibilidade que tiñamos. En días como hoxe, cando ti estás un pouco alonxado do que é o motor e veis como se leva, en principio, esa sombra que se ve ali ao fondo e pouco a pouco te vas acercando e ves a magnitude desas máquinas que eran os que usaban os cilindros de vapor, é algo espectacular, sobre todo eso, cando tes esa imaxe da sombra ali ao fondo e pouco a pouco te vas acercando a ela. A máquina é a parte mellor conservada do pecio, por eso, porque é unha estrutura moi sólida. Temos os dous cilindros, un grande e outro un pouco máis pequeno, e logo vemos toda a estrutura que baixa hacia o chan, e aí conservase unha parte que tamén é das máquinas cuns volantes que son bastante grandes, son casi do tamaño dun mergullador, inda que a perspectiva pois a veces non nos permite aprecialo. Cando estás ali baixo a agua, pois sí que se ve un grande, outro un pouco máis pequeno. É unha das poucas cousas que se conservan do que é a estrutura do motor. É o que se conserva normalmente nos pecios que son moi antigos, a caldeira e a máquina. Neste caso, como foi dinamitada para conseguir a prata, incluso a caldeira está toda destrozada e hai restos rodeando que esa máquina que mirábamos con dous cilindros e as especies de bielas que tiñamos aquí, grandes nun costado, con uns tornillos impresionantes. É o que sí que se conserva porque é a parte máis forte que é a estrutura do barco. Logo baixamos
pola parte da máquina e vemos un pouco que a carga. Cando vamos visitando todas as pezas de chumbo, se colle unha das pezas e se limpe un pouco, vemos o nome da fundición. Logo sí que conseguimos apreciar parte das costillas, vemos a carga moi esparcida, a carga de chumbo. Por desgracia para nós, pois de plata xa non queda nada. Unha vez que pasamos a carga, volvemos a pasar pola parte do motor e nos diriximos hacia as áncoras, pois como en todos os pecios, a parte das áncoras, pois é un pouquiño espectacular. Hai 5. Eu contadas teño 4 que están situadas, 2 no baixo e outras 2 están hacia o costado de estribor. Unha delas está elevada desde o chan, porque ten unha das uñas cravadas no chan e a outra está hacia arriba. E aí xa, pois, o tempo que tiñamos de fondo xa aí estamos en 30 minutos. Tiñamos pensado, planeado facer entre 30 e 35. Como a visibilidade era moi boa, pois aproveitamos hasta o último segundo. Para min a historia bonita do Esquiro non só é a historia do buque antes do afundimento ou o momento xusto do afundimento, senón esa historia que ten detrás unha vez que el xa está descansando no fondo do mar, todas as cousas que pasaron nel. E xa no tope da máquina xa tiñamos aí os 35 minutos xustos, logo aí empezamos o que é o ascenso, o de sempre, media hora abaixo e logo nos queda pois casi unha hora de ascenso. Hai moita xente que non lle gusta especialmente o que é as paradas de descompresión. Botas moito tempo o que entre augas no medio do azul, totalmente perdido. Tal vez pola forma da que eu vivo mergullo, para mí é un momento que tamén disfruto moito, porque ese momento de paz, se o mergullo foi bo, pois todavía máis, porque estás revivindo todos eses pequenos momentos que estiveches na auga. Eu creo que se miras a cara do mergullador, podes saber perfectamente como estaba a auga, porque se lle mira a cara de felicidade. Ao chegar arriba, pois, o primeiro que faz, falar coa toda a xente arriba, pois isto, que si isto estaba espectacular, que si vai a visibilidade, e logo, como sempre, co teu compañeiro compartindo cousas. Mira, cando fixemos isto outro, revivindo outra vez, unha vez máis, todo o mergullo. Cando estábamos vindo coa neumática para aquí, pois tiñamos os páxaros voando, que creo que estaban, incluso parecía que estaban hasta contaxiados pola nosa alegría, que estaban disfrutando o momento casi tanto como nós. Eu nese momento xa o último que me faltaba era poder facer o que facían eles, ese bo rasante ao ras do mar, disfrutar un pouquiño máis do que quedaba do día. Como fillo de mariñeiro, eu creo que o meu pai se sentiría orgulloso de ver que todos estes barcos que naufragaron aquí nas nosas costas non se perden no olvido, pasan a formar parte da historia de Galicia.